Simplemente unha reflexión sobre sanidade. É como se viviramos dúas realidades na comarca, non? A real, a que todos vemos, esa que se percibe claramente a situación da sanidade, a falta de especialistas, as listas de agarda, a falta de medios, a ambulancia medicalizada. Esta visión provoca queixas, reivindicacións, concentracións, manifestacións, mocións nos concellos. É tan real que mesmo á hora da verdade o Partido Popular ten que votar a favor nas mocións que reivindican unha sanidade de calidade, como pode ser na petición dun neumólogo, dun pediatra, dunha ambulancia medicalizada. E despois está a outra realidade a que perciben os dirixentes do Partido Popular, non tanto a que perciben, senón a que teñen que facer moitos equilibrios para xustificar os seus compañeros da Xunta. E así inventan, porque, como dixemos, non creen xa que votan a favor das mocións, non creen nesa realidade. Deste xeito, lanzan bulos do estilo de que xa existe, por exemplo, o que dicía neumólogo en Valdeorras, que xa existe unha ambulancia medicalizada, cando non é así, e eles no último pleno do Barco acaban de votar a favor dunha moción nosa que propoñamos unha base medicalizada no Barco. E é un amago esta postura do Partido Popular, porque esa postura de complacencia co goberno da Xunta, porque realmente prexudica moito a comarca. Simplemente.